Bos días! Ela é Laura e eu son Lucía, de terceiro C. E hoxe vamos a falar sobre a hixiene postural. A hixiene postural é o conxunto de hábitos que permiten manter unha postura correcta para protexer a columna vertebral e evitar lesións. A nosa postura do día a día afecta directamente a nosa saúde. Neste vídeo veremos os hábitos posturais correctos para evitar esos dores e lesións. ¡Vamos! Se a mochila se leva dun lado só ou moi baixa, pode causar dor de lombo e ombreiros, ademais de descompensación na columna. O correcto é levar a mochila ben subida para non cargar peso na espalda e levala repartida en ambos ombreiros. Se traballamos encorvados, xeramos tensión na columna e nos ombreiros, o que pode causar contracturas e dores cervicais. A postura correcta é sentarse coa espalda recta e cos xeonllos e cóbados en ángulo de 90 graus. Se camiñamos encorvados ou sen manter unha postura erguida, sobrecargamos a columna e podemos desenvolver problemas posturais. A forma correcta é camiñar co peito aberto, coa cabeza erguida e o peso ben distribuído. Se dobramos a espalda para levantar peso, exercemos unha presión excesiva sobre as vértebras e podemos sufrir lesións. Para levantar obxetos correctamente, hai que dobrar os xeonllos e manter a espalda recta. Se xogamos no chan encorvados, podemos ter dores de lombo e molestias musculares. A mellor postura é sentarse de xeonllos ou coa espalda recta e cómoda. Se nos dobramos só pola cintura, sobrecargamos a zona lumbar e podemos ter dores de espalda. Para facelo ben, podemos apoiar o pé nunha superficie elevada ou dobrar os xeonllos. Unha mala postura ao conducir pode causar tensión na espalda e ombreiros, ademais de reducir os reflexos. A postura correcta é manter a espalda ben apoiada e os cóbados levemente flexionados. Dormir boca abaixo ou forzar a columna cervical pode causar molestias no pescozo e espalda. A mellor postura para dormir é de lado cunha almofada entre as pernas ou boca arriba. Se seguimos estas recomendacións, evitaremos ter dores e molestias musculares no futuro. Lembra manter unha boa postura todos os días. Coida a túa postura. Coida a túa saúde. Adeus!